Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A denominación de orixe Rías Baixas estará presente na Barcelona Wine Week 2025, unha cita que nos últimos 4 anos tense convertido en ineludible pro sector vitivinícola do Estado. Empezar recordando que Barcelona Wine Week no es una feria al uso. O sea, como detrás de un buen vino hay una historia, pues detrás de Barcelona Wine Week también hay una historia. Y hace 4 años, pues emprendimos un gran reto juntos con el sector, porque estábamos convencidos que una potencia vinícola como España, pues se merecía una gran feria. Y entonces, pues juntos con el sector, convencidos por su fortaleza, por la calidad de sus vinos, por su potencial exportador, pues pensamos que era el momento idóneo para crear esta feria, este nuevo modelo que se ajusta a las necesidades del sector y de toda su cadena de valor, este escaparate para el vino español de calidad que es la Barcelona Wine Week. 10 viños deste selo de calidade participarán na cata exclusiva que Rías Baixas protagonizará na feira e que será un dos seus eixos. Estará impartida por Ramón Francás, co obxectivo de dar a coñecer a DO a través de grandes viños que forman parte da súa historia, evolución e traxectoria. Durante a hora e media que durará o evento, as adegas seleccionadas poderán explicar as calidades dos seus viños aos asistentes. La palanca principal de la Barcelona Wine Week es el negocio. Esto no nos vamos a cansar de decirlo. Yo creo que nuestro primer cometido es velar por los intereses de nuestros expositores y buscar ayudarles a que tengan el máximo retorno en inversión. La necesidad de internacionalizarse para las bodegas españolas es una necesidad imperiosa y creo que se ha hecho una gran labor en las últimas décadas. De hecho, hace unos días leía el último informe del Observatorio Mundial del Vino y a nivel español, pues este primer semestre de 2024, pues, ha sido marcado un hito en las exportaciones en valor. Yo creo que esto significa que se está trabajando mucho, ¿no?, todo este tema de internacionalización. Hay que continuar esta senda y esto al final es una carrera de fondo. A Barcelona Wine Week celebrará a súa quinta edición do 3 ao 5 de febreiro de 2025 na Fira de Barcelona. Como novidade ampliará o seu espazo expositivo ata ocupar dous pabillóns do recinto de Montjuïc, acadando así preto de 9.000 metros cadrados de exposición e gañando un 24% máis de superficie feiral respecto deste ano. Este incremento de superficie permitirá acoller preto de 1.100 empresas expositoras que abarcarán todo tipo de adegas e máis de 75 denominacións de orixe e selos de calidade. El posicionamiento, o sea, después de 4 ediciones celebradas, el sector ya nos reconoce como su encuentro de referencia, es decir, que es un salón que ha ido creciendo a doble dígito edición tras edición, lo que confirma esta excelente acogida por parte del sector. A nivel de calendario, somos la primera feria especializada de ferias del sector. Realmente las fechas creo que son absolutamente imbatibles, son fechas muy favorables a nivel del sector. Y finalmente, pues, hemos llevado a cabo todo este labor de democratización que creo que era muy importante en el sector del vino, ¿no? Y por ello, pues, estamos ofreciendo modelos de participación muy igualitarios, tanto para grandes bodegas o familiares o bodegas más pequeñas, donde realmente lo que queremos es que el producto sea el protagonista. No 2024 participaron 952 adegas de 73 denominacións de orixe e preto de 21.000 visitantes profesionais, un 20% internacionais. O salón contou coa participación de máis de 160 expertos e no seu marco celebráronse máis de 12.000 reunións de negocio. Unha oportunidade que o sector vitivinícola galego non quere perder. Que desde Agacal consideramos que un evento destas características é moi importante para el sector vitivinícola, por todo lo que representa la mejora de la competitividad del sector vitivinícola y de una manera especial pues esas marcas de calidad diferenciada que tenemos en Galicia con esas 5 denominaciones de origen, algunos de cuyos presidentes de consejos reguladores pues nos acompañan hoy aquí Y como decía, porque también nos va a permitir a que todas las bodegas, el sector vitivinícola de Galicia, pueda profundizar en esa búsqueda de ese mercado internacional que cada vez es más necesario en este contexto que todos conocemos, que se puede decir de ese descenso que puede haber a nivel mundial del consumo del vino, con lo cual el abrir esas nuevas oportunidades de negocio desde el punto de vista internacional y con las características de las propias bodegas que tenemos en Galicia, pues consideramos que es un punto de referencia también por cómo está funcionando este evento, que es algo reconocido por todo el sector, y de ahí el interés también desde Agacal en que estamos participando en la Barcelona Wine Week, que sabéis que para el año que viene volvemos a tener presencia y apoyamos al sector vitivinícola para que puedan tener esa fuerza y unidad de todo el sector gallego en aquel rincón que nos habiliten en el espacio para dar esa facilidad de que todo ese mercado internacional pues pueda localizar esos vinos de calidad diferenciada que tenemos en Galicia. As macrotendencias do sector, a innovación, o enoturismo ou a sustentabilidade son outras das cuestións que se abordarán na programación da Barcelona Wine Week. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A primeira anada de Vega Sicilia en Galicia faise agardar, non será ata comezos de 2027 cando saia ao mercado aínda que inicialmente os plans fixaban o 2025 como ano para comezar a comercializar os primeiros albariños colleitados en crecente, o nomeamento dun novo director xeral do grupo e o Consello dos Enólogos da Adega levounos a retrasar esta aposta de longo. De feito, a intención é dedicar un ano máis de crianza aos viños. Así ampliaranse os prazos que manexaban e que eran de 2 anos para Ceiba e de 3 pro Branco Premium Arnela. Tamén houbo cambios no referente á superficie dos terreos da adega. Así, a empresa conta en Crecente con 24 hectáreas entre viñedo e o espazo no que se construirá a adega, pero a intención é mercar máis terreo e contar con alo menos 50 hectáreas, incrementando a súa presenza no Salnés, no Condado e no Rosal. Ata o de agora, o investimento plantexado pola empresa no Condado do Tea ascende aos 20 millóns de euros. A intención é sacar ao mercado no 2027 unha produción de entre 300.000 e 350.000 botellas. Los japoneses lo toman con トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Medio Rural salienta o valor da produción agroalimentaria de calidade certificada galega, na que se inclúen 35 denominacións de orixe, indicacións xeográficas protexidas e os produtos certificados polo Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia. O seu valor en 2023 ascendeu a máis de 660 millóns de euros, superando nun 4,6% o acadado no exercicio anterior. Dese total, 548 millóns correspóndense coas denominacións de orixe protexidas e as indicacións xeográficas protexidas. Algo máis de 113 millóns coa produción ecolóxica. Dende o goberno galego apuntan que estes datos consolidan a liña de evolución ascendente deste parámetro nos últimos anos. Dentro da produción agroalimentaria de calidade galega, o sector vitivinícola e o cárnico constitúen o 73% do valor total. Dentro deste ámbito salienta o peso da denominación de orixe Rías Baixas, así como a indicación xeográfica protexida da tenreira galega. Por outra banda, en canto á produción ecolóxica liderada polo CREAGA, polo Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, situouse no 17% do valor total. O 10% restante correspóndese a produtos de orixe animal, bebidas espirituosas, produtos de orixe vexetal e produtos de panadería e repostería. Son datos dun sector ao que pertencen máis de 23.500 explotacións agrarias e case 1.250 industrias transformadoras e comercializadoras. Pero hai que ter en conta que as producións ao abeiro destes selos de calidade son só unha pequena parte da produción agraria galega, que representan menos do 15% do valor. Como manda a tradición, na Lonxa do Grove había este luns moita expectación para asistir á primeira poxa da campaña da centola. A súa apertura foi discreta en canto a cantidades, pero boa en canto a prezos. Na primeira descarga chegaron a Porto algo máis de 2.800 kilos de centola, menos que o ano pasado, destacando o tamaño dos machos. Do medio cento de embarcacións, moitas tiveron dificultades para chegar aos topes. Noutras tantas, a centola estaba delgada e foi de volta ao mar. Disque aínda é moi cedo e que ademais o tempo non está acompañando. Mellor foi a cousa en canto a prezos. O quilo chegou a pagarse a 27,60 euros, 2 euros máis que o ano pasado. O resto de lotes foron chegando ata un mínimo de 12. Ademais, coincidindo coa apertura da veda, botaron a andar tamén as xornadas da centola que organiza en Grove xunto á Confraría de Pescadores e a Confraría do Centolo Larpeiro. Este martes foi a presentación oficial deste evento en Santiago e tamén van organizar un acto en Madrid. As xornadas celebran a súa 22ª edición e vanse prolongar ata o 8 de decembro, consolidadas como un polo de atracción de visitantes ao municipio fora de tempada alta. Na cita participan 14 restaurantes e 10 hoteis que ofrecerán menús especiais coa centola como protagonista. No programa hai tamén distintas demostracións culinarias, por exemplo, o día 20 no Obradoiro de Hostalería ou o 29 no Miradoiro da Lonxa da Confraría. Os actos da Confraría do Centolo Larpeiro van ter lugar na fin de semana do 23 e 24 e ademais haberá distintas propostas musicais. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.